secando as miñas ganas de chorar. En luz tornouse a miña oscuridade. O mar de dúbida rompeu a miña dor. Fui batendo contra a miña dor, abrindo as portas do meu corazón. Benditas as feridas deste amor, feridas que non curarán xamás. Bendito meu tormento e tanta dor, porque dela aprendi o mar de dúbida rompeu a miña dor. Fui batendo contra a miña voz, abrindo as portas do meu corazón. Benditas as feridas deste amor, feridas que non curarán xamás. Bendito meu tormento e tanta dor, porque dela aprendi benditas as feridas deste amor, feridas que non curarán xamás. Bendito meu tormento e tanta dor, porque dela aprendi Muchísimas gracias. Moi boas tardes, benvidos a este acto de entrega das medallas Emilia Pardo Bazán. Con este recoñecemento, o Goberno galego quere, por segundo ano consecutivo, distinguir as persoas, institucións ou asociacións públicas ou privadas que traballan a prol da igualdade real entre homes e mulleres. Entréganse este ano un 8 de marzo, como saben, festa nacional nalgúns países e data que en orixe celebraba o Día Internacional da Muller Traballadora, a loita da muller para a súa participación e integración na sociedade. Celebramos este acto, como ven, na sala Emilia Pardo Bazán da Audiencia Provincial da Coruña. Agradecemos e saudamos a asistencia de don Ignacio Picatoste Sueiras, presidente desta Audiencia Provincial. Señor presidente de la Xunta de Galicia, señor presidente del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, señor presidente del Parlamento de Galicia, señora alcaldesa de A Coruña, buenas tardes.
Y también buenas tardes a todos los que están presentes en este acto, de forma personal o telemática. Una de las figuras emblemáticas de la lucha por la igualdad, Rosa Parks, explicó el gesto por el que la recordamos diciendo: no subí al autobús para que me arrestaran, subí al autobús para ir a casa. La lucha por la igualdad se libra de forma cotidiana, con pequeños gestos y con extensos y profundos trabajos. Gestos y trabajos que crean redes de solidaridad, que afianzan compromisos, que sacuden conciencias, que sirven de estímulo y que eliminan obstáculos. Gestos y trabajos como los que han realizado las mujeres y entidades a las que se entregan los premios Emilia Pardo Bazán. Porque, como también dijo Rosa Parks, los recuerdos de nuestras vidas, de nuestros actos y de nuestras obras continuarán en otros. Bienvenidas y bienvenidos a la Sala Emilia Pardo Bazán de la Audiencia Provincial de A Coruña, que acoge con orgullo y profunda satisfacción por segunda vez la celebración de este acto. Estas medallas rescatan, poñen en valor a figura de dona Emilia Pardo Bazán. Como saben, unha muller todoterreo que aló polo século XIX destacou por múltiples facetas. Escritora, editora, xornalista, catedrática e, sobre todo, pioneira na defensa dos dereitos das mulleres e do feminismo nun tempo no que elas carecían de moitos dereitos e liberdades fundamentais. Emilia Pardo Bazán defendeu con moita coraxe, entre outras cousas, a importancia da formación académica das mulleres nun momento no que isto apenas se contemplaba. No seguinte vídeo, lembramos a súa figura. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombra, o pedos meus cabezales tornas facendome mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol te me amostras y eres a estrella que brilla y eres o vento que soa. Si cantan este que canta, si lloran este que chora, y el murmurio del río y es a noite y es aurora. En todo estás e ti es todo para mí. A Xunta quere con estas medallas recoñecer o labor a favor da igualdade entre homes e mulleres para construir unha sociedade baseada nos principios de igualdade, xustiza e solidariedade. A continuación, ten a palabra a presidenta do xurado destes premios e secretaria xeral de Igualdade, dona Susana López Abella, que dará lectura á acta da reunión da Comisión de Valoración para a concesión das medallas Emilia Pardo Bazán.
Boas tardes. Acta da reunión da Comisión de Valoración creada para a concesión da medalla Emilia Pardo Bazán. O día 16 de decembro de 2020 reuniuse a Comisión de Valoración creada no artigo 12 do Decreto 53/2019 do 23 de maio, polo que se crea e se regula a medalla Emilia Pardo Bazán para o recoñecemento das accións relevantes en prol da igualdade entre homes e mulleres. Na sala de plenos do Consello Económico e Social en Santiago de Compostela, baixo a presidencia de quen lles fala, na súa calidade de presidenta de comisión e titular do órgano superior da Administración Xeral da Xunta de Galicia con competencias en materia de igualdade, coa asistencia de dona María Jesús Lorenzana Somoza, conselleira de Emprego e Igualdade, e coa presenza dos seguintes membros: dona Mar Sánchez Sierra, dona Blanca García Señoráns Álvarez, dona María Victoria González Vázquez, don Jacobo Hortas García, dona Teresa María Gutiérrez López, don Manuel Vila López, dona Covadonga Toca Carús, dona Francisca Gómez Santos, don José Luis Cabarcos Corral, dona Susana Rodríguez Carballo, dona Mónica Álvarez San Primitivo, dona Fina Casalderrei Fraga e dona Fe Alvedro Ribeiro, que actúa como secretaria. Existindo quórum suficiente, os membros da comisión proceden, en primeiro lugar, a análise, avaliación dos méritos das 28 candidaturas presentadas en 2020 para a concesión da medalla Emilia Pardo Bazán, agradecendo a amplia participación. Unha vez rematada a análise, efectuouse unha votación na que cada membro da comisión con dereito a voto sinalou as tres propostas que consideraba máis axeitadas e merecedoras do recoñecemento público que supón a concesión do galardón. A vista do anterior, a Comisión de Valoración, segundo provisto no artigo 13.2 do Decreto 53/2019 do 23 de maio, acorda propoñer a concesión da medalla Emilia Pardo Bazán no ano 2020 ás seguintes persoas, entidades, colectivos ou institucións: a Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO, a Asociación Rede Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos e a Megumi Xiozawa, a título póstumo. En cumprimento do acordo adoptado, desde a Secretaría da Comisión de Valoración, expídese a presente acta co visto e prace da presidenta, Santiago de Compostela, a 16 de decembro de 2020. As medallas Emilia Pardo Bazán son un recoñecemento público a aquelas persoas ou entidades comprometidas con erradicar as discriminacións de xénero e coa construción dunha sociedade máis igualitaria. Como acabamos de escoitar, a Xunta decidiu este ano conceder esta distinción a Megumi Xiozawa a título póstumo, a Asociación Rede de Mulleres contra os Malos Tratos de Vigo e a Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO. A Federación Provincial de Mulleres de Ourense naceu hai 23 anos e conta neste momento con 64 entidades de mulleres rurais asociadas e espalladas por toda a provincia. Son milleiros as mulleres que se benefician das actividades que organizan. E vemos a continuación como traballa este organismo, como é o seu día a día. A Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense nace no ano 1998. Actualmente ten a súa sede en Verín. Cunha ampla e variada base social, miles de mulleres beneficianse das súas actividades. Na actualidade conta con 64 entidades de mulleres rurais asociadas de toda a provincia, formando parte do Consello Social Provincial de Ourense e do Consello Galego de Benestar, e está dada de alta no Rexistro Único de Entidades Prestadoras de Servizos Sociais. FEMURO promove unha maior presenza cualitativa e cuantitativa da muller no espazo rural da provincia de Ourense, impulsando programas de carácter social, igualdade, educación, formación, emprego, de apoio á infancia e contra a violencia de xénero. Ademais, FEMURO ten unha importante presenza digital tanto a través da súa páxina web www.femuro.org
como nas principais redes sociais. Pola súa contribución ao desenvolvemento das mulleres, a Xunta concede a medalla Emilia Pardo Bazán á Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO. Entrega a medalla o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Pode subir ao escenario. E recolle dona Isabel Garrido Blanco, presidenta de FEMURO. Sería esta primeira. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades presentes, compañeiras galardoadas, señoras e señores, quero agradecer en primeiro lugar a concesión á nosa Federación da Medalla Emilia Pardo Bazán e tamén mostrar o noso recoñecemento a todas as persoas e institucións que fixeron posible que FEMURO, a quen represento, estea hoxe recibindo este galardón. É un honor que fago extensible ás máis de 60 asociacións de mulleres rurais de toda a provincia de Ourense que conforman FEMURO. Elas son o corazón e o motor da nosa federación dende hai 23 anos. Miles de mulleres que nos alentan para seguir traballando polas mulleres do rural e pola consecución da igualdade de oportunidades. Precisamente neste mes cumprimos esos 23 anos desde que se creou a Federación no ano 1998. Por iso, FEMURO recibe con moita honra esta medalla que leva o nome dunha galega pioneira na defensa dos dereitos das mulleres e na loita pola igualdade. Esta insigne escritora do século XIX e feminista convencida foi unha muller valente que defendeu a educación e formación das mulleres, rompeu estereotipos, visibilizou as desigualdades de xénero e criticou o machismo e a súa violencia, chegando a acuñar a palabra mujericidio para referirse aos asesinatos machistas. Pardo Bazán é unha referente para nós coa que nos identificamos, polo que recibir este galardón que leva o seu nome e que recoñece a labor que a nosa entidade ven realizando na promoción da igualdade entre mulleres e homes, ademais de honrarnos, anímanos e darnos impulso para continuar co noso traballo. Hoxe, Día Internacional das Mulleres, atopámonos no edificio da Real Fábrica de Tabacos, donde ela situou unha das súas primeiras obras, a Tribuna, na que alzou a voz das mulleres traballadoras e na que dá por primeira vez o liderazgo a unha muller cigarreira. Esta fábrica foi testemuño tamén dunha das primeiras loitas polas melloras laborais das mulleres de Galicia. No rural, as desigualdades entre mulleres e homes aínda se agudizan máis en todos os ámbitos, no laboral, no familiar, no social. A loita contra os roles, os estereotipos, as discriminacións de xénero e a consecución da igualdade real aínda se torna, se cabe, máis necesario. Por iso, dende FEMURO, queremos manifestar que seguiremos promovendo, apoiando e alentando as mulleres rurais e reivindicando e traballando pola igualdade. Non quero rematar estas verbas sen felicitar tamén as compañeiras galardoadas, as cales admiramos pola súa magnífica labor e contribución para alcanzar unha sociedade máis xusta e igualitaria. Tamén queremos dedicar esta medalla a todas as mulleres rurais galegas, símbolos de fortaleza, coraxe e solidariedade. Moitas gracias. A Asociación Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo atende as demandas cotiás de mulleres que queren romper coa convivencia e aceptación dos malos tratos. Un traballo difícil, en primeira liña coas mulleres víctimas da violencia de xénero.
Prestanlles o seu apoio e asesoramento e, sobre todo, están con elas. Superada esa primeira fase, axúdanas a reencontrarse con elas mesmas e a volver a integrarse na sociedade. Son un apoio fundamental na súa incorporación ao mercado laboral. Vemos a continuación como é o seu traballo. A Rede Veciñal de Mulleres contra os Malos Tratos de Vigo ten como obxectivo atender as demandas que día a día lles expoñen as mulleres. Para a asociación tórnase fundamental a eliminación das secuelas dos procesos de violencia e o illamento social e familiar. Dende 1998, profesionais especializados traballan no acompañamento individualizado ás mulleres en proceso de violencia de xénero, así como na formación en igualdade e denuncia social e o empoderamento, tendo sempre en contra a súa diversidade social e persoal. A Rede de Mulleres convértese así nun punto de encontro onde fomentar a axuda mutua e aprender outro xeito de relacionarse. Nestes máis de 20 anos, a Rede de Mulleres contra os Malos Tratos de Vigo demostrou a súa capacidade para atender a demanda real das mulleres, avanzando no camiño cara a unha sociedade igualitaria e mobilizada. Polo seu incondicional apoio ás mulleres que sofren a lacra da violencia de xénero, a Xunta de Galicia outorga a medalla Emilia Pardo Bazán ás mulleres veciñais de Vigo contra os malos tratos. Novamente entrega a medalla ao presidente da Xunta, recolle dona Rosa Fontaíña, coordinadora da Rede Mulleres Veciñais de Vigo contra os malos tratos. Boa tarde, donas e señores. Agradecemos sinceramente á Xunta de Galicia este recoñecemento sinceiro e aínda máis honor é por levar o nombre de muller, o muller como dona Emilia Pardo Bazán. Cumprimos 23 anos de servizo ás mulleres vítimas de violencia de xénero. E son moitas as mulleres que participaron como voluntarias para chegar ao día de hoxe. Queremos dedicarlle a todas estas mulleres voluntarias que fixeron posible poñer este servicio tan necesario a man de todas estas mulleres, pero tamén queremos dedicarllo a todas estas mulleres que decidiron romper coa violencia e emprender un camiño cheo de incerteza con ilusión e determinación de construir as súas vidas como persoas libres de malos tratos. O noso objetivo principal, que segue sendo a base fundamental da nosa tarefa, é que as mulleres se sintan respetadas, escoitadas, apoiadas, acompañadas, no difícil e doloroso proceso da súa recuperación psicolóxica e social para emprender unha nova vida. O voluntariado da Rede recibe formación obrigatoria desde a perspectiva de xénero en o desenvolvemento do proceso de violencia de xénero, a dinámica de interacción entre o maltratador e a muller maltratada, as graves secuelas que producen nas mulleres e nos fillos e fillas, pola tardanza. Graves danos padecidos polos seus fillos e fillas coa finalidade que sexa a súa nai a que os acompañe no mellor desenvolvemento do seu proceso evolutivo. A Rede realiza actividades e cursos para as mulleres con distintas temáticas coa finalidade de axudar a recuperar a valía persoal para que poidan establecer relacións igualitarias.
psicoterapia grupal, que as mulleres asistan 2 horas semanais. En esta terapia trabállase a validación de todas as emocións que sentiron cando vivían co maltratador, como era o medo, a angustia, a impotencia, estaban humilladas, denigradas, ameazadas, que tiveron que reprimir para poder complacer ao maltratador e poder emprender este camiño, porque moitas delas non tuveron esa oportunidade. Reparar os danos moi graves a nivel psicolóxico, físico, recoñecer os seus aspectos vulnerables e reconstruirse como persoa xa que os malos tratos é a maior estafa moral que se lle fai a unha muller. No ámbito social, realízanse talleres de sensibilización, concienciación, na área educativa e nas institucións que atenden ás mulleres máis vulnerables, como poden ser as enfermas mentais, inmigrantes e refuxiadas. A Rede traballou moitos anos con moitísimas mulleres inmigrantes. Neste intre, moitas se foron ao seu país pola situación económica, sobre todo, que estaban pasando. Impártense cursos sobre violencia de xénero para profesionais polos que vayan a pasar esas mulleres vítimas de violencia, que nos parece importantísimo, básico, nos parece que esas persoas polas que van a pasar estas mulleres teñan esa formación en violencia de xénero. Pois impartimos esa formación a médicos, psicólogos, forzas de seguridade, cos cales traballamos moito e o estamos levando moi ben, ademais. Realízanse xornadas relativas á violencia de xénero de distintas perspectivas. Foi moi duro chegar aquí. Foi moi duro chegar aquí porque só contábamos co noso esforzo. En ese momento non existía a Lei Integral contra a Violencia de Xénero, polo tanto, tampouco estaba dotada de ningún orzamento nin de nada. Emprendese o camiño de falar dela coa primeira Lei Integral de Violencia no 2004, no ano 2004, e sería no 2007 cando en Galicia se elabora unha lei propia, unha lei integral contra a violencia de xénero, na cal participamos facendo a nosa aportación xa coa experiencia que tiñamos de estar ao carón das mulleres, de escoitalas todos os días cos seus problemas. Queremos firmemente desde a nosa aprendizaxe que as organizacións de base somos as que estamos en contacto coa realidade social. Podemos transmitir as necesidades da sociedade, sobre todo das clases máis desfavorecidas, que son das que estamos pendientes. Necesitamos denunciar a feminización da pobreza. E non o facemos porque sexa hoxe, porque sea a Día Internacional das Mulleres. O facemos porque o vivimos de perto e o facemos todos os días do ano. Temos que seguir denunciando a feminización da pobreza e tamén poñer en coñecemento a algunhas persoas que non o saben, que cada vez que hai, como pasou no 2008, como está pasando agora coa pandemia, as mulleres vítimas de violencia son as que se levan a peor parte. Moitas son mulleres que traballan de traballadoras dos fogares, de que fan só unhas horas en algún sitio, de que non teñen recursos habitualmente, pero é que chegando a situacións así, os recursos mermanse totalmente. E pensamos que temos que seguir pensando, perdón pola redundancia, que temos que tomar máis conciencia das persoas que non teñen, que non poden seguir adiante no día a día, que non teñen para o máis básico. Que hai unhas axudas, pero as axudas ten que ser constantes, pero con certa seguridade. É dicir, que unha muller vítima de violencia sea acollida en un centro, ten que ser. Ten que escapar, polo menos escapar do delincuente, pero que non pode estar pendiente de que só ten unhas semanas aquí, de que si ten a casa ou unha vivenda uns meses, de que unha muller, para estar coas súas crianzas e poder elaborar un proxecto novo, ten que ter unha seguridade que non ten. Entón, necesitamos
máis implicación de todas e todos, dos nosos gobernantes, que son os que dispoñen de recursos, pero tamén a cidadanía. Tamén os homes e mulleres da cidadanía poden colaborar e debemos ser responsables todas e todos de que as persoas son seres humanos e teñen todos os dereitos. Tamén queremos transmitir a nosa preocupación pola falta de recoñecemento da violencia psicolóxica e que se sigue aplicando a alienación parental cando sabemos que é ilegal. Non podo, por tanto, deixar de poñer en coñecemento do desamparo das mulleres á hora de defendelas moitas veces nos xulgados. Eu xa falei disto en moitos momentos e seguiremos insistindo que necesitamos unha defensa das mulleres polo menos igualitaria á do violento, á do maltratador, porque a maioría deles dispoñen de recursos para pagar un abogado e as mulleres teñen normalmente abogados de turno de oficio. Estou me referindo ás mulleres coas que nós traballamos. E que pasa? Que non teñen suficiente tempo, moitas veces están nos xulgados só para falar un momentiño, a muller necesita outro tipo de atención para poder ir a un xuízo que remate con xusticia. Bueno, eu xa non vou decir máis nada. Moitas gracias, señor presidente. Tamén mencionar a Susana López Abella por atendernos tamén, por traballar ben, porque estamos moi a gusto reuníndonos con ela e tratando de solucionar todos estes problemas. Eu tamén digo que na rede temos claro que non daremos para atrás nunca, que seguiremos procurando o benestar e a liberdade das mulleres, que é a única forma de construir unha sociedade onde, desde a igualdade, se faga máis xustiza libre e solidaria. Felicitar tamén os compañeiros deste agasallo e moitas gracias a todas e a todos pola súa atención. Megumi Xeozawa recibe a medalla Emilio Pardo Bazán a título póstumo. Foi presidenta da Casa de Galicia en Xapón e axudou a estreitar a relación entre Galicia e o país nipón. Destacou pola súa traxectoria como muller emprendedora e dinámica. Co seu labor, impulsou o emprendemento feminino e foi pioneira na apertura do mercado do Oriente pros galegos e galegas. Lembramos a Megumi Xeozawa. Megumi Xeozawa foi unha muller dinámica, traballadora, ponte entre dúas culturas, a nipona e a galega. Megumi chegou a Galicia nos 90 e foi a primeira muller en abrir un restaurante xaponés. Coa súa empresa Office Aigotoya SL, dedicouse a promover Galicia dende o turismo ata produtos como viños ou conservas. Tamén a ofrecer servizos de interpretación, traducción e mediación entre empresarios galegos e nipóns. Naquela época, eran tarefas eminentemente desenvolvidas por homes. Destaca o seu papel na apertura de novas fronteiras para Galicia co achegamento das culturas nipona e galega, na apertura do mercado coreano e o estreitamento dos vínculos do camiño Kumano-Kodo e o Camiño de Santiago. Megumi fundou a asociación Casa Galicia-Xapón. Exerceu como traductora de conferencias sobre as peregrinacións xacobeas impartidas en Xapón e foi a tradutora do presidente da Xunta na visita a Santiago do Príncipe Herdeiro Naruhito en 2013 e na visita do presidente a Xapón en 2014. Sen dúbida, en 2020, Galicia perdeu unha das súas mellores embaixadoras.
Polo seu impulso á igualdade e o emprendemento feminino no nexo Galicia-Xapón, o Goberno galego concede a título póstumo a medalla Emilio Pardo Bazán a Megumi Shiosawa. Novamente entrega a medalla ao presidente da Xunta, recolle don Ignacio Galiana, viúvo da premiada, e que a continuación ten a palabra. Contrariamente ao que se pensa, en Xapón hai mulleres moi bravas. Vou a citar a Tomoe Gosen, que foi unha samurái da época medieval, que nunca foi vencida en combate individual e que, cando o seu bando perdeu, retirouse ao monasterio budista de Koyasan, que precisamente é a meta do camino Kumano-Kodo, que está irmanado co camino Xacobeo. Megumi érase unha muller moi brava, non digo que fora unha samurái, pero case. Sempre guiouse polo moto do mestre Rikyu, o que formalizou a ceremonia do té. Trata a xente como se fora a última vez que a vas a ver, querendo decir que tes que tratarla sempre magníficamente, en calquera ocasión. Bueno, Megumi foi verdadeiramente unha embaixadora de Xapón en Galicia, especialmente da rexión de Wakayama, que está irmanada con Galicia, que tamén perdeu unha embaixadora, como digo. Desde o punto de vista personal, miña nai, que hoxe reside na residencia de maiores de Azcor, aquí en Coruña, nunca pudo tener unha nora mellor, sempre atenta, sempre visitando sempre que a pudo. Para miña nai sempre foi como unha filla, e foi unha gran alegría, o que agradezolle personalmente. Ben, só para rematar, decir que a Casa Galicia-Xapón nun 90% está formado por mulleres xaponesas, podo deciros que todas son moi bravas tamén como Megumi. Quero decir que, aínda que Megumi percorreu toda Galicia, estuvo afincada porque nos vivíamos en Santiago e tivo unha relación moi importante con Coruña porque eu son nado aquí, en La Coruña. E se a Coruña é a cidade onde ninguén é forasteiro, Megumi realmente sempre se sentiu moito de aquí, de Coruña, de Galicia. E sempre viviu como unha galega. Isto é a realidade. Solamente me resta agradecerlle a honra que lle fan no seu nome, no meu e da comunidade xaponesa, tanto a Secretaría de Igualdade como a Xunta. Moitas gracias. Domo arigato sumimasen. Pois escoitamos novamente a Rosa Cedrón, acompañado ao piano de Miguel Arzurs. Van interpretar o tema Devolverme el aire do seu novo traballo Nómade. Ahora me dices que quieres devolverme el aire, probar la sal de mis lágrimas por última vez, que las penas sean como agua pasada que no mueve molinos, que las deje correr. Me dices que quieres devolverme el aire, ver la sonrisa de niña en mi rostro otra vez y probar mi carcajada y que te sepa miel a dulce de perdón y olvido.
quieres devolverme el aire. Ahora es demasiado tarde, tarde. Ahora me dices que quieres devolverme el aire y yo me río porque ya no me puedes. Mi sonrisa es solo mías las penas y las lágrimas. Devolverme el aire, devolverme el aire. Ahora quieres devolverme el aire. Demasiado tarde. Devolverme el aire. Ahora quieres devolverme el aire, pero es demasiado tarde, tarde. En este momento convidamos a subir ao escenario a alcaldesa da Coruña, dona Inés Rey. Pode subir ao escenario, ten a palabra. Gracias. Moi boa tarde a todos e a todas, señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente do Parlamento, señor presidente do Tribunal Superior de Xustiza, conselleiros, conselleiras, resto de autoridades, tamén Isabel Garrido Blanco, representante da Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO, Rosa Fontaíña, representante da Asociación Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo, e Ignacio Galiana, vivo de Megumi Xiozawa. Convidadas e convidados artistas, todas e todos que facedes desta tarde, como ano pasado, unha tarde de celebración. Moitos parabéns ás dúas institucións premiadas e tamén á familia de Megumi Xiozawa por este recoñecemento póstumo que nos serve ao resto para non aminorar a marcha, para continuar avanzando polo camiño da igualdade. Aquí temos a forza de 7.000 mulleres do agro, ourensanas e loitadoras que, como elas din, cultivan igualdade, que é a única forma de vivirmos libres. Neste 8M temos o deber de velar pola nosa saúde, o que non quere dicir que non reivindiquemos a igualdade real, que non denunciemos a violencia machista e a desigualdade salarial, a desigualdade á hora de ocupar postos de responsabilidade, a cousificación ou a suposta incapacidade para exercer certas ocupacións históricamente reservadas aos homes. Os datos, por dar algúns, seguen sendo preocupantes. O 19% de alcaldes de municipios son mulleres, o 98% de empregados domésticos son empregadas domésticas. As mulleres invisten máis do dobre de tempo que os homes nos quefaceres domésticos. Elas gañan 6.000 euros brutos menos que eles. Cada 4 días, un home asasina unha muller en España. Cada 4 horas, un home viola a unha muller. Desde este Concello, homes e mulleres, reafirmamos a nosa condición de feministas. Desde aquí trataremos de poñer os instrumentos necesarios para equilibrar a balanza e para que chegue un día en que a nosa sociedade sexa unha sociedade que viva en plena igualdade. Para iso, compre concretar nas políticas e axudas,
Precísase acompañar, atender, ser man e oído, sermos voz e educarmos en valores de igualdade. Como estaba dicindo ao principio, a Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, FEMURO, sementa todos eses valores nas escolas. Como boas coñecedoras do campo, van ata a raíz e na raíz contan, falan e ensinan en igualdade. Propoñen actividades para que os cativos e as cativas medren con esa amplitude de miras e esa liberdade que como sociedade democrática desexamos. Tolerantes co do lado, deixándolle espazo e conferindo todos os escenarios que faltan para que a muller que dona Emilia Pardo Bazán calificaba como nova muller sexa real, que exista en todos os planos da vida. Para a nosa condesa, para a dona Emilia Pardo Bazán, esta nova muller é independente economicamente grazas a un traballo honrado. É unha muller que goza da mesma igualdade social co home. Unha igualdade en educación, en oportunidades e tamén unha igualdade moral, algo que ela vaticinou que ocorrería alá polo 1980. Tal vez pecara de optimista, mas hoxe, 8 de marzo de 2021, temos aquí varios exemplos que nos invitan a pensar que se pode. Témolo no grupo de mulleres veciñais que desde Vigo denuncian a violencia, escriben na prensa, están na rúa, asisten a xuizos e actos públicos. Son tamén acompañamento humano e xurídico para as víctimas que non están soas. Axúdanlles na entrega e recollida dos fillos ante a policía ou mesmo perante un maxistrado. Até o país dos alalás chegou Megumi Shiozawa, que aproveitou o poder das linguas e o seu coñecemento en economía para unir dous territorios como Xapón e Galicia. A galardoada foi empresaria, traductora e consultora de mercados e xuntou culturas tan diferentes nunha época sen redes sociais en que pouco sabíamos das propiedades que tiñan as algas. Son 3 exemplos de forza neste 8 de marzo en que reivindicamos unha muller libre que se alonxe daquela percepción que tiña dona Emilia e que a levou a loitar tanto. Aseguraba que elas estaban limitadas pola súa función reproductiva. E máis, conta Marina Mayoral, no seu libro Emilia Pardo Bazán ante la condición femenina, que a sociedade en xeral tiña o convencemento de que a muller era máis apta para o seu providencial destino de ser nai canto máis ignorante e estacionaria fose. O contrario que para os homes, nos que a educación viña sendo un camiño para se perfeccionaren. Todo iso derivaba en que o eixo da vida feminina non eran a dignidade e a felicidade propias, senón a felicidade do esposo e máis dos fillos, do pai ou do irmán, en definitiva, da entidade abstracta xénero masculino. Afortunadamente, a vida da muller ten sentido en sí mesma. Non disimula e fai que non sabe, como invitaba a facer unha muller instruída como Cecilia Bolde Faber. Sigamos, pois, os preceptos que nos deixou Emilia Pardo Bazán, que tildaba a educación como materia indispensable. Acompañemos esa aprendizaxe de valores nos colexios con políticas e axudas que arroupen esa igualdade. Con xestos como que hoxe premiamos e con determinación e coraxe. Sabemos xa que ninguén nos pode deter, que ninguén nos debe deter. Pardo Bazán, a que hoxe recordamos con estes premios dos que ela se sentiría ben orgullosa, non se axustaba aos cánones da época sobre o que debía ser e facer unha muller. Tampouco disimulaba a súa superioridade, polo que a súa vida non debeu de ser fácil. Mais ela nunca adoptou posturas victimistas. Dona Emilia mostrounos ese camiño que hoxe estamos percorrendo, porque a igualdade se consegue tamén con galardóns como os que se reparten esta tarde, visibilizando e sendo forza, reivindicando sempre o 8 de marzo e todos os días. Moitas grazas. Non queríamos rematar este acto na Audiencia Provincial da Coruña sen escoitar o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, don José María Gómez e Díaz Castroverde. Ten a palabra. Quizás
esa unidad de miras, nacida de la igualdad de necesidades, esa común manera de sentir, esa fraternidad impuesta por el trabajo que reúne a tantas mujeres en un solo recinto, sea lo que atrae a las cigarreras y les hace amable su tarea y oficio. Señor presidente da Xunta de Galicia, señor presidente do Parlamento de Galicia, señora alcaldesa de A Coruña, señor fiscal superior, restantes autoridades, este relato de Emilia Pardo Bazán, no seu artigo titulado La cigarrera, permítenos retomar a conexión da escritora con este inmoble onde hoxe nos reunimos. Utilizouno como inspiración para escribir artigos e para a súa novela La Tribuna, pioneira en denunciar as desigualdades laborais entre os homes e as mulleres da época. 138 anos despois da súa publicación, continuamos a reivindicar a igualdade de xénero todos os días e nomeadamente hoxe, o 8 de marzo. A entrega destes galardóns cobra neste momento especial relevo por ser o ano en que se fai un século do pasamento de Dona Emilia. Referente do feminismo, rebelouse na súa época contra os canos establecidos e exerceu de mestra porque sabía que na educación estaba a base do cambio. Do mesmo xeito que Pardo Bazán, outra escritora galega, Xela Arias, a que na Real Academia lle dedica este ano o Día das Letras Galegas, exerceu como profesora e amosou na súa obra a preocupación pola clase obreira. O seu traballo e tenacidade situárona como unha das voces máis destacadas da poesía galega contemporánea. Entendo que esta referencia a poeta de Sarria non é nin anticipada no tempo nin inoportuna, pois estas dúas grandes mulleres debémoslle moitos dos avances conseguidos como sociedade. A elas e a todas homenaxeadas hoxe, así como as persoas que desde a Administración Pública impulsan políticas xustas, a quen desde a xustiza, a política, o ensino ou a empresa impulsa a igualdade, o compromiso e a comprensión coas persoas desfavorecidas e que sofren, en especial, as mulleres maltratadas, esa pandemia que nunca cesa. Quero destacar a actuación das xuízas e xuíces de Galicia, en especial dos que traballan nos xulgados de violencia de xénero. E como non podía ser menor, o compromiso da Sala de Goberno é meu propio con este acto. A importancia destas medallas radica en reivindicar o inconmensurable labor de apoio ás vítimas que realizan entidades como a Asociación Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo ou o traballo da Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, que beneficia desde 1998 coas súas actividades a centros de mulleres e contribúe a asentar poboación no rural. A distinción a quen foi presidenta da Casa de Galicia en Xapón, Megumi Shiozawa, que recibe a medalla a título póstumo, lémbranos a repercusión do esforzo que fixeron moitas mulleres, como Emilia, como Xela, para promoveren a igualdade de xénero. O meu recoñecemento tamén a todas as mulleres que anónimamente emprenden todos os días ese camiño silencioso en prol da igualdade e da solidaridade. Seguramente nunca terán un premio con recoñecemento público, pero é importante facer esta mención, pois a esta sala chégase co traballo de moitas persoas, aínda que os premios, a medalla, teñan unha expresión máis persoal. Con todo, sería injusto se eu, agora, non particularizase este esforzo nunha persoa que leva moitos anos neste labor, nunha persoa que é o noso instrumento de conexión a través do Observatorio contra a Violencia de Xénero co esforzo de moitas e moitos. Estou seguro de que Susana López Abella, secretaria xeral de Igualdade, non quererá, pero sí comprenderá que eu hoxe agradezca o seu esforzo de moitos anos. Por a nosa banda, todos e todas os que formamos parte da Administración de Xustiza en Galicia tamén traballamos a cotío para contribuir á erradicación da eiva da violencia de xénero e para construirmos unha sociedade máis xusta.
Do mesmo xeito que as hoxe premiadas, creemos no que facemos. E o que é máis importante, do mesmo xeito que vós, do mesmo xeito que Emilia ou Xela, a maioría das galegas e galemos, creemos na igualdade de oportunidades. Porén, compre advertir, non quedemos nas palabras nin nos desexos, fagamos algo efectivo, interveñamos, señamos proactivos, aproveitemos as oportunidades onde as hai, creemos as oportunidades onde non as hai. Actos como de hoxe fan visibles estas intencións. Que non queden niso, en meras intencións, só depende de todas e de todos nós. Moitas grazas. A continuación ten a palabra o presidente da Xunta que coa súa intervención clausura este acto de entrega das medallas a Emilia Pardo Bazán. Moitas grazas. Boas tardes a todos. Parabéns ás tres mulleres presentes ou ausente que a partir de agora e para sempre levarán a súa actividade profesional e o seu percorrido persoal unido a doña Emilia Pardo Bazán. Moitísimas gracias a todas as persoas que nos acompañan, sobre todo as que veñen de máis lonxe, a Coruña, as que veñen de Ourense ou de Lugo ou de Vigo, de Pontevedra. Moitísimas gracias a todas as autoridades, o presidente da Audiencia, o presidente do Tribunal Superior, por recibirnos nesta Casa de Xustiza. Moitísimas gracias tamén á Condesa Pardo Bazán pola súa presenza e ao resto das autoridades, a alcaldesa anfitriona, a conselleira de Emprego e Igualdade, a secretaria xeral de Igualdade e, por suposto, o vicepresidente primeiro da Xunta de Galicia. Todos eles, co presidente do Parlamento e máis eu, estamos aquí xunto co fiscal superior dando a testemunha nun día que, como non pode ser de outro xeito, é un día máis para recordar o que nos une e, por suposto, para reivindicar aquilo que aínda non conseguimos como sociedade. Aspiro, señores, a que reconozcáis que a mujer tiene destino propio. Dado que son destinos propios os que premiamos con estas medallas, nada mellor que cederlle a nosa gran percursora do feminismo o limiar deste acto. Falaba doña Emilia dese destino propio e estaba presente en toda a súa obra. Esa certeza de que a muller do seu tempo era un ser predestinado dende o berce a funcións sociais auxiliares ou subalternas. Unha cuestión contra a que loitou dende todos os prismas na súa faceta literaria e ensaística e tamén no seu día a día. Na súa faciana de activista, Pardo Bazán non se conformaba con laiarse dos males daquela época, senón que loitaba contra eles. Medio século antes de que doña Emilia nacese na Coruña, en París, a Revolución Francesa lanzaba ao mundo ideais e esperanzas que se resumían no trinomio liberdade, igualdade e fraternidade. Sen embargo, o destinatario de tan nobres principios non era a humanidade no seu conxunto, senón soamente esa metade do xénero humano. As mulleres quedaban excluídas e aquelas que denunciaron a exclusión foron ignoradas e mesmo castigadas. É dicir, a pesar da Revolución Francesa, as mulleres seguiron sin ser libres nin iguais. Pero houve mulleres que non se conformaron con iso e iniciouse unha reacción que teima por ampliar ese cambio de mentalidade incorporando plenamente as mulleres. Un epicentro desa reacción está aquí, en Galicia, e a fronte dela están mulleres, Concepción Arenal, Rosalía de Castro e, dende logo, Emilia Pardo Bazán. Moitas veces se vincula a Galicia como un pobo sumiso e inmóvil. Non é certo. E teno demostrado en moitas ocasións ao longo da historia neste xérmolo de feminismo unha vez máis e quero reivindicalo hoxe aquí porque é de xustiza.
Por que se dá precisamente aquí esa reacción? Naquela altura do século XIX, a situación da muller galega non era mellor que a das mulleres da nosa contorna, pero existía un caldo de cultivo favorable á súa emancipación, tanto na sociedade como na intelectualidade. Son constantes as referencias de Emilio Pardo Bazán ao seu pai, que anima todas as súas actuacións no debate público. E son coñecidas tamén as influencias que sobre ela exerce Benito Jerónimo Feijóo, autor da célebre Defensa de las Mujeres. A partir de aí, a historia é coñecida. Dona Emilia vai construindo un feminismo amplo que incorpora aportacións de todo tipo, tanto de mulleres como de homes. Quero destacarlo especialmente porque moitas veces parece que só supón avances o que racha con todo, o que divide, o que xera enfrontamento. E creo que é xustamente o contrario. Os grandes avances e os máis perdurables son os que xorden de sumar, de integrar vontades, os que aglutinan, non os que exclúen. Pardo Bazán foi un exemplo dese ánimo integrador. O seu proselitismo non ten límites, carece de fronteiras ideolóxicas e está animado por unha capacidade de traballo sobrehumana. Creo que é de xustiza recordalo agora que, unha vez máis, vivimos tempos difíciles. Cunha pandemia moi semellante a que sufriu o mundo e tamén doña Emilia, pouco antes da súa morte. Este ano conmemoramos o centenario do seu pasamento, como quedou dito, e celebramos este acto que non foi posible facer o ano pasado e que aínda hoxe levamos a cabo con máscaras, restriccións e distancia física. Pero tamén hai cousas positivas. En primeiro lugar, porque grazas ás vacinas comezamos a ver o luz ao final do túnel e se todo vai ben, esperamos que a próxima entrega das medallas teña máis desa tan anhelada normalidade. E porque tamén ao respecto de doña Emilia temos hoxe boas noticias, que non tiñamos na primeira entrega das medallas, como é a recuperación para o dominio público, é dicir, para todos os cidadáns, do Pazo de Meirás, que ela mandou construir e que está tan vinculado á súa obra e á súa vida. Unha vida e unha obra sen parangón que paga a pena recordar e homenaxear. Pardo Bazán foi a primeira muller en moitas cousas. A primeira correspondente de prensa no estranxeiro. A primeira en acuñar os termos mujericidio e feminicidio, como nos recordaban. A primeira en ocupar a tribuna do Ateneo de Madrid e tamén a primeira socia da institución. A primeira en falar en público na Universidade da Sorbona. A primeira catedrática de literatura da Universidade Central de Madrid. Hai outras cousas que tamén merecía ser a primeira, pero non lle deixaron. Son innumerables os camiños que abriu, camiños por onde transitamos co ánimo que liberdade, igualdade e fraternidade se conxuguen en feminino, en singular e en plural. Tendo a Emilia Pardo Bazán como referente, o feminismo é sinónimo de valores universais que compartimos homes e mulleres e homes. Sei por experiencia que as políticas inspiradas por ese feminismo integrador son máis efectivas, posúen máis sensibilidades e se adaptan mellor á Galicia plural na que vivimos. Tivemos e temos a sorte de que o afianzamento do autogoberno galego avanza en paralelo co empoderamento da muller galega. Ao longo destes anos, Galicia edifica un modelo de convivencia composto por elementos diversos que dialogan constantemente. Entre eles figura, en lugar senlleiro, a reivindicación da condición feminina en todos os ámbitos e en todas as esferas de actividade. Queda aínda moito por andar, pero estou convencido de que estamos no bo camiño. Señoras e señores, amigas e amigos, hoxe galardoamos os destinos propios que Emilia Pardo Bazán nos legou, coa medalla que levará para sempre o seu nome e que naceu nun mes das flores de 2019. A lembranza emocionada de Megumi Seosawa, a galega nada no Xapón, que lucía un sorriso permanente, perpetuo. Nos leva a un destino empeñado en tender unha ponte entre terras distantes, nas que ela atopa sentimentos comúns, empresaria, traductora, consultora,
Estableceu un nexo apaixoante entre o Camiño de Santiago e o xaponés Kumano Kodo, Shokoku Enro, ambos patrimonio da humanidade. Deixamos a Megumi esa herdanza 2.452 peregrinos procedentes de Xapón que chegaron a Compostela en 2019 e tamén os 8.244 visitantes coreanos atraídos pola maxia da ruta xacobea. A pandemia levou a Megumi, pero Galicia queda absolutamente abraiada polo seu cariño e polo seu liderado. Teño que recoñecer que Xapón foi presentado, no meu caso, por esta excelente galega xaponesa. Abriu unhas portas ao seu país, acompañoume durante todo aquel viaxe, e con ela aprendín o que é unha das civilizacións máis cultas, máis antigas e máis respetuosas da humanidade. Cando agora nos referimos ás redes sociais, adoitamos esquecer as que están formadas por seres humanos, que teñen un trato humano non condicionado pola tecnoloxía. As mulleres galegas se distinguen por tecer esas relacións que as fan máis fortes e fan máis forte o noso país, e hoxe temos dous exemplos disto. 1998, século pasado, Federación Provincial de Mulleres Rurais de Ourense, que integra, como se dixo, máis de 7.000 mulleres do medio rural da provincia do interior. Poucas preocupacións escapan ao seu intenso traballo, atención á comunidade rural, inmigración, persoas sin recursos, protección do medio ambiente, sen esquecer a infancia e a xuventude. A Federación, presidida por doña Isabel Garrido Blanco, pula polo benestar da calidade de vida das mulleres do rural mediante o fomento da educación e da empregabilidade dende o Valle de Monterrei. Por último, hai dúas palabras que definen o labor da Asociación Rede Mulleres Veciñais contra os malos tratos de Vigo: acompañamento social. A vítima de malos tratos pode sentir en torno a ela a soidade. Enfróntase soa a unha situación tan dramática como é un maltrato, engadido por esta asociación trata de resolvelo. A rede envía unha mensaxe fundamental na loita contra o vergoñente lacra. A agredida ten detrás de sí a todas as mulleres e con elas a toda a sociedade. Aínda que a vítima sexa individual, a reacción ten que ser colectiva, porque o agresor agrede valores que son de todos. En suma, tennos a todos en fronte. A asociación difunde principios de igualdade, forma en materia de xénero e violencia, asiste ás mulleres afectadas e promove a súa reincorporación psicosocial. Remato xa. Señoras e señores, amigas e amigos, estou seguro de que Emilia Pardo Bazán estaría orgullosa das galardoadas. Ela pedía un destino propio para as mulleres. Os premios deste ano son para 3 destinos, que agrupan a moitas mulleres libres, iguais e fraternas. Son a proba de que as ideas que suman multiplican os seus efectos. Moitas desas ideas naceron aquí, en Galicia, concebidas por unha galega que nunca se resignou a cumprir un destino imposto. Foi unha muller libre nun mundo que non o era. Axudou a que todos vexamos como nosa a bandeira do feminismo. Entre todos manterémola izada. Estou convencido que todos os 8 de marzo, pero sobre todo todos os días do ano que non sexan 8 de marzo. Mais nada, moitas grazas e parabéns ás premiadas. Moitas grazas. Pois coas palabras do presidente da Xunta rematamos este acto. Convidamos as premiadas e o presidente da Xunta que suban ao escenario para realizar unha foto de familia e a continuación o resto de autoridades. Poden subir.